Recoñecemento á Policía Local da Pobra polo seu labor na Operación Saona. A súa intervención foi decisiva para interceptar o alixo de 3,6 toneladas de cocaína o pasado mes de setembro. Que tal saúdo? Xornada de movilizacións e de paros parciais para reclamar a fin do xenocidio en Palestina. Na nosa contorna, os principais actos tiveron lugar en Pontevedra e Vilagarcía. En ambas cidades, as concentracións máis numerosas foron as da CIGA. Na de Pontevedra tamén estivo representado o goberno local. Deputación e Concello de Pontevedra asinaron esta mañá dous convenios por valor de 2,7 millóns de euros para investimentos na cidade. A Administración Provincial achegará o 73% do orzamento para a renovación do alumeado público na zona norte-leste do municipio e para a mellora da accesibilidade na rúa Luís Seoane. A Policía Local de Poio e a Garda Civil colaboran para dar cun home perigoso sen permiso de circulación e con antecedentes que conduce un vehículo roubado. Os axentes do Corpo Municipal foron os que deron a voz de alarma despois de protagonizar unha persecución ata que o perderon de vista. A edición máis internacional do Curtas está a piques de comezar en Vilagarcía. O Festival Audiovisual comezará o vindeiro día 24 con máis dun cento de estreas, preto dunha vintena mundiais. Ademais das exposicións que xa se poden visitar, o Curtas traerá á cidade este ano os coches de Harry Potter e os cazafantasmas. E a Asociación Rianxeira de Empresarios pon en marcha a campaña de dinamización comercial Rianxo Latexa. Vaise a desenvolver ao longo desta semana cun amplo programa de actividades encamiñadas a incentivar as compras no comercio local. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Xornada de movilizacións e de paros parciais para reclamar a fin do xenocidio en Palestina. Convocatorias que unha vez máis estiveron marcadas pola división sindical en Pontevedra. Esta mañá a cita máis numerosa foi a convocada pola CIGA, que reuniu a decenas de persoas na súa manifestación polo centro da cidade. Decenas de persoas atenderon esta mañá o chamado da CIGA para mobilizarse en apoio do pobo palestino en Pontevedra. O sindicato convocou ao mediodía unha manifestación polo centro da cidade con saída dende a Praza da Ferrería, na que tamén houbo representación da CGT. Esta xornada hoxe é unha maneira de que se vea e que se visibilice a solidaridade do pobo galego co pobo palestino, e tamén queremos destacar que dende a CIGA, independientemente da convocatoria hoxe a nivel do Estado español de outros sindicatos que son benvidas, nos levamos 2 anos mobilizándonos para que cese o xenocidio en Gaza, con máis de 1.100 mobilizacións en máis de 41 vilas e cidades do país. Ademais da manifestación, o sindicato tiña convocada unha folga para a xornada de hoxe, con paros parciais de 4 horas para a mañá e para a tarde. O seu seguimento foi desigual. O seguimento do paro está sendo bastante desigual. Temos empresas nas que hai sobre un 25 un 30% de seguimento, por exemplo, como no Marxi no Campiño, xente de almacéns de Freud, e bueno, tamén destacar que os servizos mínimos da Xunta, como sempre, son abusivos, impiden o dereito a folga da maioría dos traballadores e das traballadoras do sector público, como é na sanidade, como é na administración pública, pero bueno, que decir, de momento os datos son prudentes. Tamén na Ferrería se concentrou o sindicato UGT atendendo o seu propio chamamento para reclamar o fin do xenocidio en Gaza. No seu caso, a convocatoria de folga contemplaba paros parciais de 2 horas. Queremos que haxa un alto fogo real en Palestina e que se facilite toda a axuda humanitaria que é necesaria para este pobo, e como era algo que xa tiñamos plantexado desde fai moito tempo, entonces consideramos non desmobilizala para mostrar ese apoio por parte de UGT por unha gran parte da sociedade ao pobo palestino. Xa pola tarde, a Coordinadora Galega de Solidariedade con Palestina convocou unha movilización para as 8. Ademais, este venres continuarán as movilizacións cunha concentración na Peregrina impulsada pola plataforma Parar a Guerra Pontevedra. Será ás 7 da tarde.
A manifestación convocada pola CIGA en Pontevedra acudiu a alcaldesa accidental da cidade Eva Vilaverde en representación do goberno local. O Concello capitalino secundou a folga convocada polo sindicato en canto ao posicionamento do Executivo sobre a participación de Israel en eventos culturais e deportivos na cidade. Tralo anuncio de alto fogo en Gaza, Vilaverde optou pola prudencia. Polo momento, mantense o veto. Pensamos que o Concello tiña que estar presente nestas movilizacións, tiña que apoiar estes paros para visibilizar e simbolizar que siguen estando asoballados, que siguen habendo un abuso de poder por parte do Estado de Israel. Iremos vendo como vai evolucionando, como se fai seguimento deste alto fogo e en función deso pois tamén teremos que ir valorando de que maneira se posiciona o goberno municipal. Digo con respecto aos eventos deportivos, porque efectivamente o noso posicionamento en defensa do pobo palestino e de decir que estamos cansados xa da actitude do Estado de Israel sigue sendo a mesma. Bueno, tamén o Salnés sumouse a esta xornada de paros laborais en solidaridade con Palestina. A CIGA organizou unha concentración ás portas de Rabella, mentres que Comisións Obreiras e a UGT impulsaron un acto conxunto ante a súa sede na cidade. Aínda que marcharon por separado, CIGA e Comisións Obreiras e UGT coinciden no fondo do problema que malia o acordo de paz entre Israel e Hamás, os crimes contra o pobo palestino persisten. No Salnés, as tres forzas sindicais saíron á rúa nesta xornada de folga e paros laborais. En Vilagarcía, o principal acto foi o da CIGA diante da Casa do Concello. Na Central Nacionalista falan dun amplo seguimento. Ahora mismo aquí hai unha parte moi representativa dos centros de traballo. Tamén sabemos que hai outras cuestións como desplazamentos desde os centros de traballos hasta aquí, que en moitos casos non puderon vir, pero sí temos documentado con fotografías a participación, sobre todo nas quendas de noite, non? Pola súa banda, Comisións Obreiras e UGT organizaron un acto conxunto fronte á súa sede da Rúa Castelao. Unha concentración simbólica, nos facemos un paro, temos convocado un paro de 2 horas en todos os centros de traballo. Evidentemente, pois estes son os traballadores que estamos aquí, que teñen disponibilidade para acercarse, pero en todas as empresas da comarca pois están realizando esos paros de 2 horas nas quendas de traballo, nas 3 quendas de traballo que hai agora mesmo. A líder en lectura o manifesto con 15 medidas en defensa da paz e dos dereitos do pobo palestino, entre elas que o alto fogo sexa permanente e verificable, que se asegure a axuda humanitaria, que se apoie a reconstrución de Gaza ou se proíba o comercio de armas con Israel. Puntos que esperamos que se cumpran de inmediato, que se cumplan todos, que non quede ningún fora desto, e que sobre todo eu quero recalcar esa especulación da que se está falando que probablemente pode pasar ou queran facer estos dous intelixentes, por decirlo de alguna forma, como son Trump e Netanyahu. A xornada de movilizacións rematou en Vilagarcía á tarde con outra concentración da CIGA na Praza de Galicia. E como víamos en portada, a Policía Local da Pobra recibía este mediodía un merecido recoñecemento polo seu labor na Operación Saona contra o narcotráfico. A súa intervención foi decisiva para interceptar o alixo de 3,6 toneladas de cocaína, así como na detención dos 3 tripulantes do narcosubmarino que transportou a droga. O subdelegado do Goberno na provincia da Coruña presidía esta mañá o acto de recoñecemento brindado polo Concello da Pobra á súa Policía Local. A intervención do Corpo Municipal, nomeadamente dos axentes Marcos Rodríguez, Marcos Mosteiro e Benito Porto, foi crucial na Operación Saona, que permitiu desartellar unha rede criminal de narcotráfico a escala internacional. Esta operación tivo como resultado a incautación de 3.600 kilos de droga, en concreto cocaína, e a detención de 3 presuntos implicados. En ambas intervencións, a Policía Local da Pobra tivo unha destacada actuación. Quixera citar, en primeiro lugar, a Marcos Rodríguez pola súa intervención en ambas operacións, tamén a Marcos Mosteiro e a Benito Portas. O seu traballo foi en todo momento impecable. Por último, destacar tamén a labor de Antonio Millán, xefe da nosa policía, que formou parte tamén do dispositivo, que actuou durante ese día e tamén nos sucesivos, e que en todo momento estivo coordinando co Grupo Greco
as diferentes accións que se levaron a cabo por parte da nosa policía local. Non é habitual que unha policía municipal se involucre en operacións deste tipo ata tal extremo e ca implicación con que o fixeron. Sen dúbida, este é un motivo de orgullo para o noso pobo. O recoñecemento a estes 3 axentes fíxose extensivo ao resto do corpo policial, así como ás outras forzas de seguridade que colaboraron no operativo, como Policía Nacional, Garda Civil e Protección Civil da Pobra. Gracias á colaboración da Policía Nacional de Ribeira, aquí representada, e o equipo investigador de Vigo, tanto no Greco como tamén na Audico, se conseguiron aprender en total 3,6 toneladas de cocaína. 3,6 toneladas que non se puseron na rúa, 3,6 toneladas que non chegaron ás mans dos mozos e das mozas da nosa comunidade autónoma, nin fortaleceron as redes criminais que tanto dano fan nas nosas comunidades. Quero aproveitar este momento tamén para felicitar a acción, como non, da Policía Nacional de Ribeira, como decía antes, dos distintos grupos da Policía Nacional que participaron, tanto de aquí de Ribeira como de Vigo, e tamén a outras colaboracións con os policías locais e nacionales, así como tamén, como non, a Garda Civil, que tamén participa coordinadamente en todos estes dispositivos. Este é un exemplo moi claro de que somos capaces cando actuamos todos unidos, con lealdade institucional e un mesmo objetivo, que é defender a ciudadanía, que todos os corpos de seguridade do Estado, tanto Policía, Garda Civil como Policía Local, teñen como objetivo. Os axentes homenaxeados recibiron unha placa conmemorativa en lembranza do seu compromiso, implicación e exemplaridade. Bueno, certo é que non é habitual, ni moito menos, a participación da Policía Local en operacións a tan gran escala. De aí o extraordinario do papel dos axentes pobrenses que lograron interceptar a droga, así como a detención de 3 dos implicados, na que foi clave a colaboración cidadá. Non coñezo unha neste país desta envergadura, polo tanto, creo que somos os primeiros en realizar unha operación antidroga tan importante. Tralo acto de recoñecemento, os axentes pobrenses amosaron a súa gratitude e satisfacción por ter contribuído a desartellar este grupo criminal e sacar da rúa tanta cantidade de droga, evitando o seu consumo. Satisfacción a doble porque, grazas a Deus, están todos en prisión. Posiblemente sean todos condenados, entón a satisfacción é moi boa. E sacar tanta cocaína da vía pública e que non o consuman os mozos e mozas, pois é moi satisfactorio para nós, sí. As pescudas desenvolvidas ao longo de varios días foron determinantes para poder interceptar o alixo de droga. Parte del mentres era trasladado por terra tras a descarga e o resto agochado nas inmediacións da praia. Na detención dos 3 tripulantes do narco submarino tivo tamén moito que ver a colaboración cidadá, posto que foron moitas as chamadas de veciños alertando da presenza de 3 individuos coas vestimentas molladas facéndose pasar por peregrinos que realizaban o Camiño de Santiago. Foi clave a operación Granada na detención dos colombianos. Nas pesquisas que se fixeron para topar a droga, eso foi todo, foron pesquisas policiales e un traballo policial, sobre todo da Policía Local da Pobra. As indagacións foron boas e demos co alixo, eso é importante. A pesar do gran valor amosado, Marco recoñece os momentos de medo vividos ante o perigo que supón a gran exposición dos axentes locais coñecidos entre os delincuentes. Aínda así, asumir este risco pagou a pena polo seu deber de servizo público. Hai momentos que hai medo personal e familiar, pois xa lle digo, os delincuentes son da zona, tanto dos Anlés como do Barbance, e aquí todo o mundo nos coñece, pero é o noso traballo, entonces debémonos a eso. Deputación e Concello de Pontevedra asinaron esta mañá 2 convenios por valor de 2,7 millóns de euros para investimentos na cidade. A Administración Provincial achegará o 73% do orzamento para a renovación do alumeado público na zona norte e leste do municipio e para a mellora da accesibilidade na rúa Luís Seoane. Estes acordos están incluídos no convenio bilateral de 2,5 millóns de euros que a Deputación asinou co Concello Pontevedrés neste 2025. A mellora da accesibilidade na rúa Luís Seoane cun investimento de 348.000 euros e a renovación do alumeado público na zona norte-leste de Pontevedra, que ascende ata os 2,3 millóns de euros, son as dúas actuacións que sufragarán de xeito conxunto a Deputación e o Concello. Esas obras
están xa en licitación, as dúas, creo, e son unha serie de obras importantes e necesarias para a cidade de Pontevedra. Hoxe o presidente provincial e o alcalde asinaron os 2 convenios para estas actuacións. Segundo o acordado, a Deputación achegará 1,6 millóns de euros, o 73% do orzamento total. Son feitos contables que certifican, que avalan a línea que hai de colaboración entre a Diputación e o Concello de Pontevedra, ese entendemento que é o que nos piden os veciños e que estamos a dar cumprimento. Con estas dúas actuacións complétase o compromiso actual de 2,5 millóns de euros que a Administración Provincial destina de xeito anual ao Concello de Pontevedra, unha contía que o Goberno pontevedrés quere incrementar no futuro. Unha vez que hubo certo incremento por parte de todos do Plan Concellos e de programas destinados a concellos de menos de 50.000 e de menos de 20.000, que o Concello de Pontevedra non tuvera un pequeno incremento tamén para outro tipo de actuacións. Pero en todo caso este é un tema que queda pendente de negociacións posteriores, se non este ano será outro. Levamos 28 meses de goberno na Diputación e mobilizamos na cidade de Pontevedra 30 millóns de euros. Eu entendo o alcalde, fun alcalde. É normal que exixa máis. É que todo sexa pouco, pero isto é a tónica xeral dos 61 alcaldes da provincia. Malos se os alcaldes non exixen máis. Tras a asinatura destes convenios correspondentes a 2025, o Concello anunciou que xa se atopa traballando nos de 2026. Máis cousas, o BNG de Boiro demanda a paralización do cobro das liquidacións do plan parcial de Barraña. Os nacionalistas levarán unha moción a pleno solicitando a suspensión do procedemento que obriga os propietarios dos terreos a aboar no prazo dun mes os importes en concepto de gastos asumidos polo Concello dende o 2005 ata 2022. A voceira do Grupo Nacionalista, Raquel Suárez, pide a revogación do acordo adoptado pola Xunta de Goberno Local o 23 de xuño e a convocatoria de reunións informativas cos afectados. Neste sentido, aluden á necesidade de adoptar medidas de aprazamento ou fraccionamento dos pagos para evitar cargas inasumibles para a veciñanza. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirmou unha sentenza anterior da Audiencia Provincial da Coruña que condenou a 6 anos e medio de prisión a unha enfermeira de Rianxo por acceder, sen o seu consentimento, á historia clínica da nai dun compañeiro de colexio do seu fillo e a do propio menor. O Tribunal ve perfectamente acreditado que a acusada realizou tales feitos desestimando o recurso presentado pola súa defensa, alegando vulneración da presunción de inocencia, erro na valoración da proba e desproporción da pena que lle foi imposta. Aínda así, o fallo non é firme e cabe recurso ante o Tribunal Supremo. E atendan a seguinte noticia: a Policía Local de Poio e a Garda Civil colaboran para dar cun home perigoso sen permiso de circulación e con antecedentes que conduce un vehículo roubado. Os axentes do Corpo Municipal foron os que deron a voz de alarma despois de protagonizar unha persecución polos camiños da zona de San Xoán, Fraga Moreira, Campañó e a Xunqueira nun treito do camiño portugués. Pouco antes da 1 do mediodía, unha patrulla localizou un vehículo Citroën C3 cuxo roubo na zona da Porteliña fora denunciado hai 2 semanas. Contrastaron a matrícula e comprobaron que a persoa que conducía o coche era un home con antecedentes delituosos no municipio. Deronllo alto, pero o conductor iniciou unha perigosa fuga a través de camiños e estradas secundarias ata chegar a unha zona do camiño Xacobeo. Aquí seguiu conducindo a alta velocidade, poñendo en perigo os peregrinos que transitan por este punto. Ante esta situación, os axentes perderono de vista. Tras informar da situación á Garda Civil, os dous corpos colaboran para dar agora con este home. Bueno, e a volta da publicidade imos falar das xornadas de Valle Inclán na Pobra e tamén dunha nova edición do Festival Curtas que está a piques de comezar en Vilagarcía.
Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Meaño vai transformar a pista deportiva de Dena nun espazo polivalente. O proxecto, que xa está en marcha, permitirá crear 3 novos equipamentos: unha pista de pádel, unha pista de fútbol indoor e un parque infantil cuberto. Trátase dun ambicioso proxecto situado nunha localización estratéxica ao carón dos centros educativos e que conta cun orzamento de 670.000 euros. Esta pista deportiva de Dena no Concello de Meaño data do ano 1982. Aquí xa está en marcha un ambicioso proxecto que vai transformar este espazo nun lugar polivalente con 3 novos usos. A reforma inclúe a construción dunha cuberta e peche perimetral. As obras consisten fundamentalmente en añadir unha cuberta e tamén facer o peche perimetral. E no interior instalar unha pista de pádel, unha pista de fútbol indoor, de fubito, e tamén un parque infantil. Que nos permite eso? Nos permite practicar deporte e tamén ocio, e as mamás e os papás que poden ter os nenos durante os días, durante ao longo da época de toda a época do ano. O alcalde salienta a localización estratéxica deste equipamento que garante o seu uso por multitude de veciños de distintas idades. Destaca en especial o parque infantil cuberto, moi escasos en Galicia aínda a día de hoxe. Está moi ben ubicado, temos ao lado do instituto, ao lado do colexio, da guardaría, da piscina, do pabellón, do campo de fútbol, e era unha necesidade, era unha demanda de algunhas mamás, ter un espacio, sobre todo no inverno, para poder levar os nenos. A pista de pádel tamén chama a atención da veciñanza. No Concello xa hai unha ao aire libre, pero esta nova poderá ser empregada tamén os días de mal tempo. Tiñamos unha pista exterior, pero non funcionaba só nos meses de verano, pero ao longo de todo o ano estaba prácticamente sin utilizar. O proxecto conta cun orzamento de 670.000 euros con fondos propios e unha achega do Plan Mais Provincia da Deputación de Pontevedra. O orzamento está en 670.000 euros, 400 e algo son do Concello e 400 e algo son do Plan Mais Provincia da Diputación. Unha cofinanciación, digamos, e o prazo de execución está en 6 meses. Calculamos que para o mes de xaneiro e febreiro estaría xa rematado, xa se pode utilizar estas instalacións. Esta actuación súmase a outras melloras acometidas nos equipamentos deportivos do municipio nos últimos meses, entre elas a renovación da piscina anexa a esta pista, que en breve serán conectadas a través dun novo acceso, permitindo a este novo espazo ter tamén punto de entrada aos vestiarios. Máis asuntos. 4 concellos do Barbanza ostentarán este ano a bandeira verde que outorga a Xunta en recoñecemento á aposta pola sostibilidade e a conservación da paisaxe. Este ano un total de 33 municipios contarán con este distintivo, que se outorga en base a criterios como a eficiencia enerxética, a educación ambiental e a xestión sostible dos recursos. Figuran no Barbanza, Ribeira, Boiro, Porto do Son e Muros, que renovan este selo de calidade, así como a Illa da Arousa e Sanxenxo, na comarca do Salnés. Destaca este ano o incremento das entidades recoñecidas, un 40% máis que na pasada edición, polo que a Xunta creará a rede de concellos Bandeira Verde de Galicia en 2026. A Xunta colabora na inserción laboral de vítimas de violencia de xénero a través da Cruz Vermella, grazas a unha achega de 48.000 euros de fondos autonómicos na sede de Pontevedra. Están a traballar 2 destas mulleres. O contrato ten unha duración dun ano. Vamos a manter esa liña de colaboración porque nos parece que non pode ser de outro xeito, e agradecer todo o traballo, xa digo, que fan pola nosa sociedade nesta organización que, ademais, como estuvemos vendo, ten moito voluntariado e xente que traballa pois sin nada a cambio. Son persoas que están cunha dificultade, pasando elas unha dificultade, este tipo de axudas axudan a contratación a que, podan salir adiante tamén, con un empleo digno, remunerado e, acorde tamén coa súa tutelación. En este caso nos pedimos administrativas, persoas con cargo administrativo que van a axudar o que é un pouco todo, a xestión tamén da institución, todo o que é o trámite, xestións de documentacións, subvencións, tamén ese apoio. O delegado territorial aproveitou a visita para coñecer as diferentes liñas de actuación que leva a cabo a Cruz Vermella na provincia de Pontevedra, e moi especialmente aquelas relacionadas coa aposta pola igualdade. Reguera destacou tamén o traballo deste colectivo, sobre todo dos centos de voluntarios que fan posible o seu funcionamento. Esta liña de subvencións centrada nas víctimas de violencia machista está cofinanciada con fondos europeos. Ademais da Cruz Vermella Pontevedresa, beneficiou a 16 entidades en ánimo de lucro, o que permitiu a contratación de preto dunha trintena de mulleres en toda Galicia.
E a Asociación Rianxeira de Empresarios pon en marcha a campaña de dinamización comercial Rianxo Latexa. Desenvolverase ao longo desta semana cun amplo programa de actividades encamiñadas a incentivar as compras no comercio local. Os participantes entrarán no sorteo de 3 vales de compra de 500 euros cada un. Rianxo Latexa é unha das 5 campañas de toda Galicia seleccionadas pola Xunta dentro do programa autonómico O teu comercio local é extraordinario, promovida pola Asociación Rianxeira de Empresarios en colaboración co Concello e co financiamento autonómico ten por obxectivo incentivar as compras no comercio de proximidade. Esta campaña, Rianxo Latexa, é unha campaña organizada pola Asociación Rianxeira de Empresarios co apoio do Concello de Rianxo e ca cofinanciación indispensable da Xunta de Galicia. É unha campaña, como dicimos, co obxectivo de dinamización comercial. O que buscamos é un pouco poñer en valor o comercio local, prestarlle unha axuda ao pequeno comercio, captar clientes e fidelizalos, obviamente. Ademais, con todas as actividades que temos programadas, pois dámoslle unha dinamización ao que é o pobo de Rianxo. Contará cun amplo programa de actividades de dinamización durante toda a semana que culminarán o sábado 18 cun sorteo de 1.500 euros en vales de compra que se realizará na Praza Castelao ás 9 da noite. Contamos cunha feira do comercio, con animación na rúa, hinchables, xogos variados pos pequenos. Temos tamén actuacións musicais. O que vamos a facer, que digamos que é o punto fuerte, é un sorteo de 3 vales de compra por valor de 500 euros cada un, que poderán canxear nos establecementos colaboradores ca campaña. Ben, o sorteo pois para participar nel, o que hai que facer é mercar nos establecementos adheridos á campaña. Con cos tickets de compra vanse a poder canxear nos puntos de información que estarán na vila nestos días. Por cada 10 euros de compra vai a haber unha participación e despois con todos os vales, digamos, pois farás un sorteo sábado 18, un sorteo presencial. Extraeránse os números gañadores e suplentes. Na iniciativa participan todos os establecementos adheridos á patronal que aposta polo traballo conxunto do tecido asociativo, as administracións e a cidadanía para revitalizar o comercio rianxeiro como corazón da súa vila. O que fagamos latexar o comercio rianxeiro e os negocios rianxeiros en xeral. Este fin de semana e todos os días, por suposto. A edición máis internacional do Curtas está a piques de comezar en Vilagarcía. O Festival Audiovisual vai arrancar o vindeiro día 24 con máis dun cento de estreas, preto dunha vintena mundiais. Ademais das exposicións que xa se poden visitar, o Curtas traerá á cidade este ano os coches de Harry Potter e os cazafantasmas. A edición 53 do Curtas chega a Vilagarcía cunha inmellorable carta de presentación. Contará con 102 estreas, 17 delas mundiais. É o maior número de estreas mundiais que nunca tivemos no festival. Entre elas hai incluídas 2 longametraxes que decidiron estrear con nós. Hai 36 países representados, que tamén é un dos anos que máis países representados temos. Porque esta é tamén a edición da internacionalización do festival, logo da súa inclusión na lista dos maiores festivais de xénero fantástico do mundo. O Curtas arrancará o 24 de outubro e clausurarase o día 2 de novembro cunha cerimonia espectacular da banda Orquestra Clásica de Vigo. Collemos a película de George Romero, A Noite dos Mortos Vivintes, fixemos un corte de 60 minutos, fíxose unha música para musicar esa película e a novidade é que vamos a ter a 4 actores no escenario facendo, digamos, os diálogos desa película totalmente en galego, cuns diálogos novos, e tamén vai haber un sonidista facendo os sonidos da película. Pola cidade tamén pasarán os directores Paco Plaza, Marcus Nispel, Diana Peñalver e o gañador de 3 Goya, Arturo Balseiro. Outro dos grandes reclamos son os coches de Harry Potter e os cazafantasmas. Que nos convirte no Curtas, ademais, a parte da capital do cine fantástico, pois a capital da desestacionalización,
razón, porque o dixen tamén en moitas ocasións, facer eventos neste momento de ano todavía máis difícil e ocurtase un motivo, é o motivo para vir a Vilagarcía neste outono. O Concello volve colaborar co festival nunha edición a que se suma a Xunta como patrocinadora. O ano pasado, pois correximos unha anomalía, tendo unha reunión con Luís na que falamos que sería moi oportuno que se presentara as nosas axudas, que para a Xunta de Galicia, que xa estamos presentes en Vilagarcía, en festivais de música, como Revenidas, o Atlantic, en festivais de artes escénicas, como Festa Clown, pois non estábamos presentes en festivais de cinema e a oportunidade que tiñamos era a través destas axudas. En a que a Deputación de Pontevedra segue presente. Esta colaboración institucional entre o Concello, entre a Diputación, entre a Xunta de Galicia, pois apoiar este tipo de eventos, de certames, que vertebran a nosa provincia dentro do ámbito cultural, que axudan a apoiar pois a profesionalización do sector audiovisual e ademais pois neste último trimestre do ano seguir colocando a vilas como Vilagarcía no mapa da élite cultural. Ademais, o festival xa vai quentando motores con ata 3 exposicións que xa se poden visitar na Sala Rivas Briones. Este sábado arrancarán na Pobra as xornadas en homenaxe a Valle Inclán. Durante un mes desenvolveránse todo tipo de actividades culturais para poñer en valor a figura deste escritor universal. O teatro cobrará especial peso nesta 27ª edición destas xornadas que están organizadas polo Museo da Pobra e o museo que leva o nome do autor. Dúas efemérides condicionan a 27ª edición das Xornadas Valle Inclán, que coincide co centenario da obra Los Cuernos de Don Friolera e a celebración do Ano Castelao. Dai o peso do teatro na programación que explorará tamén os vínculos entre os dous escritores que mantiveron unha profunda amizade e relación de admiración. Que estamos no Ano Castelao e non se recorda sempre un manifesto firmado por dúas persoas, máis alá, Manuel Antonio e Álvaro Cebreiro, pero nadie se lembra de que a santificación de Valle Inclán en Galicia foi feita por Castelao. Entonces queríamos aproveitar esa relación que había de amistad e de admiración entre Valle e Alfonso. Estas foron as dúas condicionantes que tuvemos. E hai sorpresas, algunhas mellor incluso para os escolares que lles evitamos traslados e demais. As xornadas arrancarán este mesmo sábado cunha conferencia sobre Valle Inclán na arte. O programa inclúe presentacións literarias, actividades divulgativas, un obradoiro de caligrafía antiga e moito teatro en espazos alternativos como colexios ou rutas teatralizadas na rúa. E démoslle, pois ao mellor un aire diferente. Este ano incluímos bastante teatro de rúa porque pois por tamén sacar un pouco a Valle Inclán á rúa, non? Porque sempre facíamos o teatro no Elma, pero tamén a xente nos demanda pois esas visitas teatralizadas, ir polas rúas. Eu creo que é bonito, aprendemos tamén moitas cousas, sobre todo tamén do noso povo, e creo que van a ser moi ben aceptadas por a veciñanza. Logo, pois un pouco como sempre, vamos a ter conferencias, vamos a ter exposicións, vamos a ter teatro para escolares. O acto principal terá lugar o mércores 29 de outubro coa ofrenda cívica no Cantón da Leña conmemorando o nacemento de Valle Inclán. O día 29 de outubro, que vai ser o día ese día da ofrenda floral, ese día do acto cívico, en fin, ese día onde un poquinho se pon foco especial sobre a figura deste autor tan importante da literatura galega e da literatura universal. E como comentaba agora Patricia, a concelleira, a través de diferentes actividades. Efectivamente, na programación deste ano eu destacaría a especial atención que hai ao teatro, é dicir, o que son as artes escénicas. Ademais, a Xunta de Galicia, que promove a celebración das xornadas co Museo e o Concello Pobrense, colaboran a Deputación da Coruña, o Grupo de Investigación Jacobus da USC e o Foro Galicia Valle Inclán. E antes de marchar falamos de boxeo. As instalacións do Colexio Jaime Balmes de Noia collerán este vindeiro sábado unha velada de boxeo. A actividade, que arrancará ás 7 da tarde, incluirá combates en varias categorías, entre os que destaca a pelexa do púxil local Silvestre Gómez. Será o seu terceiro combate en profesional. Dende a organización, na que colabora tamén o Concello, fa unha chamada a asistir a este evento de máximo nivel deportivo. As entradas xa se poden adquirir de xeito anticipado a un prezo de 13 euros nos locais e colaboradores coa velada, na taberna do Lelo e na cafetería Perla 2. O propio día, no despacho de billetes, vai ter un prezo de 15 euros.
E así marchamos, a actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre, graciñas por estaren aí.